temos certa tendencia a hacer o mal. O sabemos e por eso pensamos nas consecuencias que tendría cometer un acto delictivo. Iremos a prisión, teremos remordimientos, seremos castigados, etc. É por iso que na maioría dos casos nos abstenemos de naturalmente non somos malos por natureza, xa que temos unha inclinación a axudar as persoas, de un movimento auxiliar, como xa vemos no experimento dos rapaces, que enfrontan dúas accións, unha boa e unha mala, representado por distintos peluches. A maioría dos nenos, como xa vimos, o que facía era recurrir ao peluche o que facía as cousas boas. Eu vou basarme na figura de Hobbes, que é un filósofo do principio do siglo XVII, inglés. Ele defendía que o libre albedrío, o sea, en plena estado de natureza, o ser humano iniciaría unha guerra contra outro simplemente por puros recursos e por sobrevivir. Por isto, na sociedade que estamos agora, necesita un poder absoluto que este Estado provee de leis aos seres humanos para que podan evitar os hurtos e os asesinatos que contén a súa propia Eu vou basear en dous aspectos para afirmar que os seres humanos somos bons por natureza. En primeiro lugar, pois vou destacar que hai un componente en todos os seres humanos que se chama xenética, e iso pois pode explicar se as persoas somos boas ou malas. Por outro lado, vou me basear en teorías científicas e sobre todo en exemplos que afirman que as persoas, desde que nacemos, pois digamos que o noso cerebro está como prediseñado para facer accións. Nós, desde a natureza, desde o noso profundo do noso corazón, somos vos, non somos malos. Creo que está claro. A diferencia do que dixo o meu compañeiro, o meu non é unha opinión, senón que é unha afirmación. As persoas son malas por natureza e a sociedade a que se intenta facer máis civilizadas e mellores. Podo te poñer un claro exemplo como é a Biblia, que intenta suprimir e corromper todos os nosos placeres naturais e pensamentos naturais a través de imposicións. O ser humano é malo por natureza, xa que, como di Thomas Hobbes, o home poñe por diante o seu propio ben por encima do benestar dos demais. Isto podese ver nas continuas confrontacións e actos de violencia que sufre a sociedade día a día. Isto se pode reflexar moi ben na súa frase de o home é un lobo para o propio home. Que o capitalismo é o que nos cheva a ter este egoísmo. Por qué? Porque nunha sociedade capitalista un home explota outro home. Este home vese na situación de ter que luchar polos seus propios privilegios e convertense nalgo individualista. Esa non é unha sociedade, non é a natureza. Un exemplo claro de que somos malos por natureza é cando un neno que chora porque quere un caramelo. O neno se está interesando polos seus intereses antes do que ten ao redor. É egoísta e só pensa. Ao nacer, os actos dos bebés non son influenciados para nada e estes teñen unha tendencia a escoller o bo e a axudar o próximo. A medida que crecemos, a sociedade é a que nos corrompe, tal e como defendía Rousseau. A persoa que fai o mal é porque é ignorante e non sabe que o ben, o bo, lle trae beneficio propio ou porque certas circunstancias influenciadas pola sociedade fan que a nosa mente crea que actuar deste xeito é a mellor. Home é bo ou malo por natureza? É unha pregunta bastante difícil de respostar. Eu digo que o home é malo por natureza. Como ben dixo Maquiavelo, as persoas somos malas por natureza a non ser que necesitemos ser boas. Isto podería asimilarse a teoría do xene egoísta, debido a que as persoas somos tan egoístas por conseguir un propósito ou por chegar a sobrevivir que ese egoísmo convértese nun momento en actos altruistas para nestes recibir unha compensación moral, económica, sentimental ou hasta carnal. Michael Jordan, un xogador de baloncesto que xa se retirou, pero que na súa carreira deixou o baloncesto para xogar ao béisbol e, como se percatou de que non era o seu, retornou posteriormente ao baloncesto. Pero, por ser malo ao béisbol, non é unha mala persoa. Michael Jordan é unha boa persoa, só que o béisbol non é o seu punto. Todas as persoas ou todos os seres humanos tiñan que sobrevivir, é dicir, por eso
son malas por natureza debido a que hai asesinatos, violencias, e siguen a existir ainda a día de hoxe. A menudo innecesariamente iso está establecido no noso cerebro porque é así En por primeiro natureza. lugar, bos días a todos, chamame Ledicia, e unha das grandes cuestións da filosofía é a do ser humano é bo ou é algo o fai malo como é a cultura ou se nace mal, nace xa con un instinto de maldade. Eu veño a defendervos que as persoas somos boas por Temos un neno natureza. pequeno que non ten, o único que ten é o instinto, non ten coñecementos, non ten retidas as cousas cos que ten que actuar para non facer o mal. Podemos fixarnos en exemplos, por exemplo, a un rapaz ti lle dis non podes facer isto, se a súa nai mesmo pode tirarlle do pelo, pode porse a chorar, pode gritarlle. Os nenos tamén son egoístas. Se ti a un neno compraslle un xoguete e a nai sempre vai dicir compraste xoguete con neno do parque, o neno non o vai un facer. argumento, pero totalmente diferente, fixándonos un neno pequeno, observando a súa conducta. Se nos fixamos nel, un neno pequeno, un bebé, arresteiro, coa persoa, non fai moitas maldades, non é ata a etapa na que empieza a socializar e a razar, cando empeza a sair o seu novo carácter, con maldade, empezando a ser egoísta, mirando polo seu ben.